Son as portas da Capela das Reliquias da Catedral de Santiago, un recuncho entre a terra e o ceo. Estamos nun espazo verdadeiramente singular do complexo catedralicio, especialmente simbólico e, a pesares diso, inda hoxe bastante pouco coñecido. Acolle esta capela o retablo das reliquias e tamén o Panteón Real de Compostela. Bueno, o Panteón Real é un proxecto político, artístico e monumental que responde, eu penso, que a centralidade que a Igrexa de Santiago tivo durante boa parte da Idade Media. Realmente a Catedral de Santiago, sin a alianza establecida entre a Igrexa e os reis de cada momento, pois non tería existido nin tan siquiera. E houbo hai séculos reis que quixeron ser soterrados na catedral. Hai que falemos desa Catedral Nacional porque era realmente o emblema espiritual do reino. O Panteón Real lémbranos que Galicia foi reino. Non hai que avergonzarse de dicilo porque realmente foi un reino. Non é o único Panteón Real que hai no Reino de León de Galicia, porque hai outros Panteóns Reais, pero este foi o máis importante durante o século XII e parte do XIII, non? En fin, unha chea de personaxes, algúns de carácter rexio, outros de carácter parareal, que foron moi importantes na historia de Galicia. Un deles, Raimundo de Borgoña. Raimundo de Borgoña morre en 1107, ten unha relación moi especial con Selmírez, xa dende había tempo, de feito, el e a súa muller, a que sería raíña Urraca, impulsaron, digamos, a carreira de Diego Selmírez desde a corte. Tivo un papel fundamental, digamos, no inicio desa era Compostela, ¿no? Que será un período clave na historia de Galicia. Seguimos avanzando no tempo. O segundo personaxe por orde cronolóxica pois sería Berenguela, de Barcelona, muller de Afonso VII, que era fillo de Raimundo de Borgoña e de Urraca. Afonso VII foi coroado rei de Galicia por Selmírez na catedral cando era un neno. Máis sepulcros no Panteón Real de Compostela, dous monarcas, Fernando II e Afonso IX ou VIII. Bueno, Fernando II e Afonso IX, ou Afonso VIII, repito, só foron reis do reino de León, Galicia, podemos chamarlle así, un reino que existiu entre o ano 1157 e 1230, a raíz da morte de Afonso VII. Fernando II, no ano 1168, concede unha xenerosa pensión vitalicia ao mestre Mateo para rematar ou para levar a cabo a dirección das obras da Catedral de Santiago, probablemente para rematar ese grande proxecto de catedral románica, non? O seu fillo, Afonso, empeñouse en, unha vez rematado ese proxecto, en levar a cabo a solemne consagración da catedral, unha festa de celebración da remate das obras, non? O conde de Traba, un personaxe fundamental na súa época, era a principal familia da Galicia da época e foron moi xenerosos coa catedral. Xoana de Castro, raíña por un día, pero que sempre ostentou ese título, que cando morre pois decide ser soterrada na catedral. Sepulcros que gardan segredos de séculos de Galicia. A categoría política de Galicia como reino non se perdeu ata o advenimento do sistema provincial no século XIX. E aínda así pouco se di, ás veces pouco se lembra que Galicia foi un reino. Ten que ver cunha dinámica que lóxica que ven do século XIX, que foi vehicular toda a historia toda a historia de España a través do discurso hexemónico de Castela. Entón, todo o que non fora Castela quedaba, digamos que considerado como apócrifo, como diverxente, como marxinal. Galicia tivo reino, tivo rei, claro que sí, claro que sí. Dice que un reino morre, un rei dorme. E a historia está aí para despertarnos en lugares
como a Panteón Real da Catedral de Santiago.